que máis reño lume que salva abondo, Non, deixo, si ten razón. A verdade é que a estampa que nos describiches é digna dun sketch humorístico. Sí, moi humorístico. Si non se tratara da tua muller. Ah, deixadeo xa, non gañas nada con darlle volta. Viñamos aquí para pasalo ben. Pero aquí, a súa edade non se fan esas cousas. Que fora unha marujita días do carallo. Hostia, que a tua muller podría ser a súa neta. Está bastante máis boa, non vades a comparar. Pero está bastante máis boa, podía ser a súa neta, pero non era un mellor. Non foi eso que dixeste fai un...